Ribeira Sacra que atraviesa. O camiño de inverno esperta interese entre a comunidade da comarca e así o demostrou o cheo absoluto da sala de eventos do centro do Viño a última hora da tarde de onte. A Asociación Camiños a Santiago pola Ribeira Sacra presentaba así o primeiro número da revista anual Viaja Covitana Camino de Invierno. Esta publicación pretende reforzar o papel xa feito para poñer en valor a ruta de peregrinación que atravesa o Bierzo, Valdeorras e a Ribeira Sacra para continuar por terras do Deza. Por outro lado, busca traballar na investigación en distintos eidos, tal e como se amosa xa cos artigos dos colaboradores do seu primeiro número. Aida Menéndez realizou un exhaustivo repaso polos contidos de cuxa coordinación se ocupou en Viaja Covitana. Podíamos sacar unha revista, hai moitas asociacións que teñen revistas, un vai aprendendo e vai copiando. O millor é intentando mellorar. E entonces é un traballo inmenso, como ben dicía Martín, el coñece moito isto, e efectivamente o proxecto, primeiro presentalo, documentalo, fundamentalo, pois supuxo xa traballo en sí, non? Creo que había que facelo solicitando ese ISBN, importante, porque todas esas publicacións que non o levan non existen. Tú las queres referenciar e é como se fose papel de folletos que se tiran, non? Entonces verán aí a súa referencia do ISBN, o depósito legal. Entonces, para os colaboradores tamén é polo menos o mínimo que podemos aportar. Eles aportaron a súa colaboración desinteresadamente, pero polo menos permitirles que podan referenciar no seu currículum. Entre artigo e artigo metemos pois aquelas actividades máis relevantes nos que estuvo ou organizou a asociación. A primeira, indudablemente, como partimos desde 16 de agosto, foi a celebración da oficialidade do Camiño de Inverno en Rodeiro, a colocación de un fito, un mojón, na que estaban pois, diferentes autoridades. O Grupo de Desenvolvemento Rural do líder Ribeira Sacra financia esta revista como xeito de apoio á promoción do camiño, tal e como sinalou o presidente do GDR, José Manuel Arias. Un dos primeiros destes obxectivos era o apoio ao Camiño de Inverno. Constátase nesta publicación que pretende dar a coñecer os principais puntos de interés cos que conta esta nova ruta xacobea. Sirva, polo tanto, como forma de promoción deste Camiño a Santiago que agardamos se convirta nun revulsivo socioeconómico deste territorio. A forma elexida para esta promoción do Camiño contribuirá a acadar, segundo dos obxectivos, en profundizar no coñecemento científico do camiño, a súa orixe, a súa historia, o seu patrimonio e a cultura asociada a esta ruta. E, por último, a implicación da poboación local. É unha forma fácil e doada de poder achegar a poboación onde estamos invertindo os fondos líder que temos no territorio. E, ao fin e ao cabo, tamén nos sirve para divulgar e dar a coñecer, como ben decía antes José Manuel, que están abertas as liñas de axuda xa para o ano 2018. A Xunta de Galicia e a Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo tamén estiveron presentes neste acto no que asistiron numerosos membros da Asociación Camiños a Santiago e tamén parte da decena de colaboradores que achegaron os seus traballos á publicación. A Asociación de Amigos do Camiño de Santiago pola Ribeira Sacra ten sido dos colectivos máis activos nesta labor que ten enriquecido notablemente o acervo da peregrinación xacobea. Temos entre todos os asientes implicados na xestión do Camiño de Santiago, tanto administracións públicas, igrexa, sector privado e movimento asociativo, que afrontar os valores que singularizan ao Camiño de Santiago. A espiritualidade, a identidade histórica, o patrimonio cultural, a acollida e hospitalidade, xunto ao intercambio multicultural con rasgos que identifican a ruta xacobea e que todos temos a responsabilidade de conservar e promover. Esta liña de traballo é marcada polo Plan Director Estratégico do Camiño de Santiago 2015-2021 que ten aprobado o Consello da Xunta de Galicia e que orienta a nosa actuación de cara a lograr que no vindeiro ano santo 2021 o Camiño de Santiago, tamén o Camiño de Inverno, poida dar resposta ás necesidades dos peregrinos do século XXI. O monfortino e colaborador literario e xornalístico Germán López Quiroga tamén publica neste primeiro número. Quixo destacar o bo acompañamento dos traballos e a súa coordinación. Compartir
na talaia esta non só cos que estamos agora subidos nela, senón tamén con todos os colaboradores que Aida, coa súa mestría, ilustrou os nosos traballos con importantes fotografías e publicacións de xornais que foron recollendo sobranceiros avances de seguir o camiño para adiante. Dicir tamén que eu non son camiñante, 90 anos, faltaría máis. Nen Bargantes, sí que andei paso a paso informándome dos que daba Aida Menéndez.